É madeira fosilizada do cuaternario. Isto que parece madeira. E o gato é un cotilla. Claro, queres saber sempre o que pasa? Isto era a fregadeira que había na lareira. Marcha! Marcha que vamos para dentro. Bueno, esta é a sala que, bueno, ten aquí dous sofás pois para sentarse, estar en plan tertulia. Procurouse poñer o máis cómodo posible, reciclado. Aquí eu teño casi todo reciclado. Le arreglas ti os mobles? Sí, eu arreglo, son un pouco trapalleira porque eu non son entendida. Isto, pois, era un paso hacia outro lado da casa. Eu tapeino e pinteille aí unhas serviñas, que poden ser unhas serviñas desas dos camiños, quedou así. A ver, isto ten doble altura, que súbese despois aí hacia a parte de arriba, pero ahora vou vos enseñar antes onde está a cociña e a parte de comer. Bueno, pois cociñar ahora xa cociñamos en plan moderno. Xa temos aquí a vitrocerámica porque é máis limpio, puxose moi funcional para que dé o menos traballo posible. Como fixeches a separación de alturas? Que puxeches ali? Aquí hai un cristal que é para que traiga a luz de arriba, pero de noite queda moi bonito porque está aí que a luz encendida e xa che vale de lámpara cando chegas arriba. Isto está tapizado con unha desas colchas que había antes en todas as casas nas aldeas, que eran as colchas morunas. E este mueble é moi antigo tamén. Non son dos que eran antes, non teñen bisagras. Isto é de nogal, e que chamámoslle carroleiros. Esta mesa leva aquí por moito tempo, quixen que quedara aquí para que cando te xuntas con familia, con amigos, pois estar cómodos para comer, para falar, para xogar as cartas. Moi ben, e tes moita familia ti? Eu teño dúas irmás, unha está aquí cerca, nun pueblo aquí cerca, e meu marido, pois, e a miña filla, e pouco máis. A tua filla vive aquí tamén? Miña filla non vive aquí, miña filla está traballando xa en Irlanda. Hai que buscar o garbanzo onde o haxa. E aquel espello que tes ali, Lu? Pois este espello realmente é os pés dunha cama. Eres unha artistaza, e as vigas do teito? Pois levan 100 e pico anos, son de castiñeiro. Eu quixenas pintar de blanco por lle dar luminosidade, porque as paredes, ao ser de pedra, chupan moita luz. Bueno, pois aquí temos unha habitación para cando ven algún amigo ou algún familiar, xa se quedan aquí nesta habitación, porque si xa non teñen que subir as escaleiras.